A verdade é que estamos moi contentos porque tivo moitísimo éxito entre o alumnado, que hoxe estaban á expectativa de recibir todos eles pois as súas cartas, non? Nada, agora procederase ao reparto polas aulas e tamén na sala de profesores, que tamén hai moitas cartas para o profesorado. É un día importante porque xa que Rosalía foi unha persoa moi importante para a nosa literatura galega, debería estar un pouco máis valorada a nivel cultural a hora de estudialo. Un dos poemas que puxen na miña carta era un poema, así por decirlo, anónimo, con tema feminista, de que tiña que liberarse non só ela mesma, senón dos cargos pesados aos que quizás non lle deixaban ascender, simplemente por ser muller ou por falar galego ou escribir en galego. Bueno, porque foi unha persoa que influenciou bastante a literatura galega e creo que se debería estudiar máis nos centros e tal, porque foi unha persoa bastante importante para a literatura e a cultura galega. Eu escollí un de amor para unha persoa que é bastante especial e nada, espero que lle guste, a ver que me di. Pois eu penso que está moi ben, porque sendo Rosalía unha das autoras máis importantes en galego, está moi ben conmemorar o seu aniversario. Escollí un poema de Rosalía, que ahora mesmo non me acordo o título, pero trataba sobre o tempo e sobre o paso do tempo. Foi a Pascua enxoitada, choveu en San Xoán, a Galicia a fame logo chegará. Con melancolía miran para o mar, os que noutras terras ten que buscar pan. Ariños, ariños, aires, ariños da miña terra, ariños, ariños, aires, ariños levoume a ela. Sin ela vivir non podo vivir contenta, que onde queira que vaya, cróveme unha sombra espesa, cróveme unha espesa nube, tal preñada de tormentas, tal soídas preñadas que a miña vida envenena.